administrativa. Por que reformar? Por que debemos reformar? Cal é a causa que nos debe impedir a reformar? A crise económica pon de manifesto a grave ineficiencia do actual aparellaxe administrativo galego e español. Padecemos unha caótica e ineficiente acumulación de niveis administrativos que nos custan aos contribuintes moito máis do que nos aportan. Esta ineficiencia, por suposto, penaliza o conxunto da economía. Nos como liberais temos a capacidade de ver digamos, as consecuencias ocultas de moitas decisións económicas, cousa que non lle podemos tamén atribuir aos socialistas, que soben as consecuencias directas das decisións de tipo económico. Por lo tanto, unha ineficiencia no sector administrativo penaliza gravemente ao resto dos sectores económicos. Ademais, non podemos pagala. É dicir, xa non é unha cuestión tanto de queremos ou non queremos ou tal, sino que realmente pois, a economía non xera a suficiente cantidad de recursos ou non nos interesa de traer un nivel general de recursos que paralice a economía privada, que paralice a situación de riqueza. Precisamos unha administración que tenha carácter subsidiario, é dicir, que aparece exclusivamente onde o sector privado non pode proveer ese servizo, que sexa eficiente e que sexa barato. Os avances tecnolóxicos e nas comunicacións fan que as distancias teñan reducido espectacularmente no último século. Por exemplo, para ir de Tomiño a Tui hai un século, pois non sei exactamente canto levaría, pero seguramente levaría a pé ou montado nunha besta, pois levaría varias horas, non? Agora é moito máis fácil chegar de Tui a Tomiño ou a inversa, por tanto, eso é algo que temos que ter en conta. Tamén os avances tecnolóxicos de Internet e a implantación da administración electrónica permiten que, a medida que vayan pasando, digamos, que se vaya aumentando a implantación de banda larga, digamos, cada vez máis xente, máis lares teñen acceso a Internet, pois poderemos suprimir a necesidade de desplazamento físico do cidadán a onde está a administración, o cual tamén contribúe a pensar na necesidade dunha simplificación administrativa. Centrarei na administración local. Por que me centro na administración local? Porque o que estamos facendo aquí, ao fin e ao cabo, é ir sentando unha doutrina do partido, unha doutrina na que nos ficarán ainda muitísimos espazos libres e que, por suposto, está sometida sempre que o partido considere a reforma, non? Como non debe ser de outra maneira. Pero no que atixe a administración entendía que debe ser importante falar neste caso só de administración local. Por que? Porque se falamos do conxunto de España, falamos do conxunto de Europa, eso pode interferir de alguna maneira coas distintas visións que cada un de nós teñamos en función de se somos autonomistas, de se somos independentistas ou de se somos federalistas, sobre como esa encarnación de Galicia en España ou en Europa se pode realizar. Sin embargo, desde un punto de vista galeguista e liberal, é relativamente sinxelo pornos de acordo en como organizar a administración local en Galicia. Isto máis ou menos o que está suscitado nestes capítulos. Si concordamos que falaremos de autodeterminación noutro relatorio, en que Galicia se pode autodeterminar, pero uns podemos decir que autodeterminarse ter unha autonomía española, outros poden opinar que autodeterminarse ter un Estado propio, e outros poden opinar que autodeterminarse incluso que desapareza a autonomía e que se volte ao centralismo absoluto español. Son distintas posibilidades de autodeterminación. Entón, se falamos só de administración local, sendo un pouco reiterativo neste punto, pois seguro que nos podemos poner de acordo con máis facilidade e sempre estaremos a tempo de debatir outros asuntos, non? Pero esta ponencia quedaría como unha ponencia utilizable a longo prazo, como unha referencia do que nos opinamos da administración local. As administracións locais son as diputacións e os concellos. Xurídicamente, polo menos, é discutible que políticamente podamos considerar as diputacións provinciais unha administración local, pero desde logo, xurídicamente, así están consideradas. Por lo tanto, centrareme na cuestión das diputacións provinciais e dos concellos.
Neste relatorio propónse a supresión das diputacións. Neste aspecto, somos innovadores, pero xa non somos tan innovadores, ainda que realmente un debate nos que creo que nos particularmente, a pesar de ser un partido ainda moi pequeno, temos influído relativamente en marcar a xenda. Por exemplo, en OBNG, que se tiña esquecido completamente da cuestión das diputacións, volta a dicir que eles querían suprimilas, cando levaban 10 anos desde que entraron no seu goberno, no ano 99, que entraron a gobernar, se non me equivoco, dúas delas, esquecenase completamente do discurso da supresión das diputacións, e incluso ahora o discurso, é dicir, este debate vai se extendendo e cada vez outros partidos moi influentes, como por exemplo o Partido Socialista, ainda que non por casualidade saca este tema xusto despois de abandonar o poder, pois tamén vai a supresión da diputación. Por que debemos suprimir as diputacións? Por a irracionalidade da superposición do sistema provincial ao autonómico. España é quizás junto con Italia o único estado onde se superpone unha estrutura administrativa descentralizada, no noso caso autonómica, cunha estrutura política centralizada, que é a provincial. Francia é un modelo centralizado, que temos departamentos, que é onde está copiada a estrutura provincial española, e Alemania é un estado descentralizado, e temos nada. Pero, digamos que non hai provincias como tais en Alemania e non hai comunidades autónomas como tais en Francia. En España superpóñense os dous esquemas administrativos. Por lo tanto, quizá o PID sería máis favorable a eliminar o outro nivel, o autonómico. Nós, por suposto, somos máis favorables a eliminar as diputacións. As súas competencias poden ser asumidas por un nivel superior, o cual seríamos neste momento autonomía, ou un hipotético Estado galego, ou por inferior, que serían os concellos. E despois saberemos como uns concellos de maior tamaño poden con moita máis facilidade asumir esas competencias. Desde logo, a súa supresión suporía un enorme aforro de custos e de recursos que proveñen dos contribuyentes. E, ao limitar o intervencionismo público, contribuiría a disminuir a corrupción e a aumentar o emprendedorismo. As diputacións, pese a que no montante total dos recursos públicos non manexan unha cantidade moi elevada, sí que é certo que teñen moita flexibilidade no uso deses recursos. Por lo tanto, desde o punto de vista do intervencionismo e da corrupción, é proporcionalmente ao montante dos recursos que controlan, é moito maior, posto que esa autonomía na asignación deses recursos fai que reproduzan esquemas de clientelismo, de favorecemento dos concellos da súa cor política, etc. Cousa que tamén se dá no tipo de administracións, pero con moita máis gravedade nas diputacións provinciais. Concentrar concellos para gañar eficiencia e economías de escala, contar cos concellos fortes e independentes, con capacidade financiera e política que falan de contrapoder, e a ciencia administrativa comparada indícanos a racionalidade desta decisión. Galicia ten 315 concellos, frente aos 208, por exemplo, de Portugal, nunha emenda que despois debatiremos, sabe dicir Cedueiro, apuntan a que o caso de Escocés, onde hai 50 e pico, 30 e pico concellos, me parece. Alemania ten 400 concellos, por tanto, a perspectiva administrativa comparada indica claramente como auténtica barra basada que Galicia ten 315 concellos e España máis de autonomía. Unha proposta que quizá pode ser entendida en momentos como de máximos, pero tamén é a liberdade que nos dá ser un partido pequeno que podemos sentar doutrinas sin moito medo a consecuencias negativas porque tenemos unha gran rede de poder ou tenemos moitos intereses en xogo, pois recollendo a tradición do galeguismo histórico e actualizando, porque é certo que o galeguismo histórico sempre apostou por o potenciamento das comarcas e encardinando iso coa doutrina liberal, pois vemos que facendo uns concellos de tamaño comarcal estaríamos recollendo o mellor do liberalismo e o mellor do galeguismo e pasaríamos a ter 53 concellos en toda Galicia, que parece unha cifra razoable. O mapa municipal, ainda que este obviamente un mapa comarcal, sería este. Este sería o novo mapa municipal que nos propomos, que está sacado dun mapa comarcal de Galicia,